con moitísima emoción. Así se vivía en Boiro o sorteo das eliminatorias para a Copa do Rei. Congregados no centro social da localidade, directivos, xogadores e afeccionados tiveron que agardar ata o último momento para coñecer o nome do seu rival, posto que a bola dos boirenses foi a última en saír. Este era o momento exacto en que coñecían que será o Real Club Deportivo Mallorca. Aínda que non era a súa primeira opción, posto que preferían recibir a outros equipos como Betis, o Sevilla, a Real Sociedade ou o Athletic Bilbao, os boirenses amosáronse igualmente satisfeitos e con idea de non poñerlle as cousas doadas ao conxunto mallorquín. Non era o que queríamos todos os xogadores, pero bueno, é un premio creo que para toda a comarca, xogar contra un primeira división, ten que ser unha festa do fútbol. Penso que toda a comarca vai disfrutar. Ten entrenador Aguirre, ten bons dianteiros, bueno, é un equipo de primeira división, é outro nivel. Vai nos a costar, pero bueno, hai que intentar manter o resultado o maior tempo posible a ceros e despois que veña o que Dios queira. A espera de obter o visto bo da Federación Española de Fútbol, posto que quedan aínda pendentes algúns requisitos, a intención é que o partido se dispute en Barraña o próximo 1 de novembro. Que desde o Concello, desde o primeiro momento, apostaron conxuntamente co club de que este evento se dispute en Barraña. Tiñamos opcións e certas presións para que o partido se xogara en Santiago ou en Pontevedra, pero creo que isto é un reconocimento, un agradecimento a toda a xente que estuvo volcada co Club Deportivo Boiro. Aínda que a capacidade do campo é de 1.200 persoas, prevese aumentar ata as 2.000 para dar cabida a maior número de afeccionados que non queren perder este fito no que por primeira vez o Boiro, tras 57 anos de historia, recibirá un equipo de primeira división. Parabéns aos deportistas, aos futbolistas do Boiro, porque, repito, son os auténticos protagonistas, como ben decía o presidente. Para Boiro é importantísimo, é un hito deportivo histórico, non? Que probablemente igual os que estamos aquí non volvamos a ver. Sexa cal sexa o resultado, este encontro xa supón un premio para a afección e os patrocinadores que nunca deixaron de apoiar o equipo local, a pesar da mala racha e as dificultades económicas que atravesou. Neste sentido, pretenden amortizar a inxección económica que supón este fito para sanear as contas do club.